liberdade tremenda, con eres cando lle dá gana, con vacacións como queren, condicionando a toda unha comarca, e a vostede lle dá igual. Lle dá igual porque vostede solo goberna para as grandes multinacionais e lle importa moi pouco que os traballadores desas grandes multinacionais o salario non lle dea para vivir. Eso que están vostedes facendo. Di que se que cumpren a legalidade. Por que non cumplen a legalidade obligando a inspección de traballo que atuden Citroën durante as eleccións sindicais para que o sindicato amarillo non sea o mayoritario e para que os traballadores podan votar con liberdade? Por que non se meten aí? Que legalidade cumplen vostedes? A legalidade do saco, de meter o diñeiro donde meten sempre e deixar na miseria sempre a clase traballadora. Que non vamos a ser competitivos por salario. ¿Sabe onde está o problema de Citroën, dito pola propia Citroën? Na loxística. Pero para non solucionar a loxística vamos ao fácil, que seguir empobrecendo a clase traballadora. Esa é a súa solución. E esa solución a que os vai a quitar do goberno, porque vostedes o que están tratando de facer en Galiza é convertir a esta terra nun paraíso laboral para a gran patronal e nun inferno laboral para a clase traballadora. Os salarios máis baixos do Estado, señor conselleiro, e a Xunta non ten nada que decir. Celebra as baixadas de salarios. Esa é a política da Xunta. E exiximos e queremos que se movan na automoción, que reúnan a automoción tanto as auxiliares como a Citroën, os sindicatos e o Concello de Vigo, e se poñan de acordo para arreglar os problemas de loxística, para mellorar a calidade do emprego, para crear emprego estable e de calidade con salarios dignos. Non necesitamos un conselleiro que non fai nada máis que aplaudir hasta coas orellas a gran patronal que precariza os traballadores dándolle salarios de miseria. Esa é a súa política. E, polo tanto, exiximos que este goberno goberne para xente, para as persoas. Gracias, señora Martínez. Turno de peches.